Concello de Pontevedra e Deputación colaborarán na reurbanización da rúa Rosalía de Castro. As dúas administracións asinaron esta mañá o convenio que impulsa o inicio das obras previsto para este mesmo verán. Está preadxudicada xa unha empresa hai 3 meses e estábamos pendientes de asinar este convenio para poder iniciar as obras. A partir de agora xa se pode adxudicar e iniciar as obras. Por lo tanto, para min é unha alegría porque levamos moitos anos con este tema. Todo o mundo conoce, os que seguides a política municipal, con problemas con Adif, con problemas con Costas, con problemas con distintas administracións. Dende o Goberno local consideran a actuación estratéxica. Aseguran que a intervención transformará a mobilidade peonil e a seguridade viaria do barrio de Mollabao, deixando a rúa Rosalía de Castro con dirección única de saída da cidade. De mellora da accesibilidade, de ampliación de beirarrúas, de deixar todo ese acceso á carretera de Marín en dirección única, porque os que veñen de Marín xa baixarían hacia a autovía no nudo este que vai haber na rotonda donde a ponte do ferrocarril do tren a Marín, e, polo tanto, é unha mellora sustancial de calidade urbana, de seguridade viaria, de accesibilidade. A reurbanización desta rúa completarase e executarase ao mesmo tempo que a construción do novo bypass de conexión coa avenida de Marín. Esta intervención está valorada en case 1,3 millóns de euros e será financiada ao 100% pola Deputación. Estamos falando de actuacións que van a mellorar a calidade urbana de Mollabao, era necesario. A calquera que pase por ali pois ve que esa necesidade vaiselle a dar cobertura e falamos dun investimento total na zona de Mollabao de 3,4 millóns de euros e 1,9 van ser financiados pola Diputación. Isto é no marco do convenio que temos ca cidade de Pontevedra. A actuación na rúa Rosalía de Castro está orzamentada en 2,4 millóns de euros. Deles, a Deputación achega case 600.000, ou 24% da obra. A contía restante procederá de fondos municipais.